É a primeira vez que se fai algo desto na provincia de Pontevedra. Sodes pioneiros, entonces tendes a ventaxa de ser os primeiros que traballades e que aprendedes e colaborades con desta forma coa compostaxe. Para nós é unha satisfacción ver a resposta que houve. Están dispostos a facelo eles, os vosos pais, nas casas? Sí. Seguro, todos? Sí. Mima, que maravilla, así da gusto. Por que é moi importante que estedes hoxe aquí? Porque todos os que estades hoxe aquí, seredes mañán, pois ou alcaldes, ou alcaldesas, ou concelleiros, ou profesores, ou profesoras, e, polo tanto, se xa desde pequenos entendedes que hai que facer as cousas de outra maneira, temos garantizado que o medio ambiente no futuro sexa un medio ambiente moito mellor co que temos agora. Cando cheguedes a casa, animedes as vosas familias para que se convenzan, se ainda non o están, do importante que reciclar e do importante que é facer que dos restos orgánicos que producimos na nosa actividade acabemos xenerando un abono fantástico para seguir fertilizando a terra. É moi satisfactorio ver no que se convirtiu todo o que tirábamos a composteira. Ás veces aparece alguna pegatina das que lle pone a froita na monda, como este plátano. Eso nos demostra que ali estaban as súas peladuras e agora só quedou recoñecible o plástico da etiqueta. Este tipo de lixo é o que máis ocupa e do que se xunta máis nas casas e nas escolas. Moitas cousas veñen envasadas nestos materiais.